No Club Náutico Muíño xa están acostumados a sufrir enchentes nas súas instalacións. Están situadas preto do Umia, en Cabanelas, nunha zona potencialmente inundable. O caso é que o acontecido nas últimas horas cheiralles mal, porque din nada disto tería acontecido se río arriba non abrisen as comportas desta presa de forma incontrolada. Por moito que neguen, porque agora está de moda negar e botar a culpa aos demais, é a apertura incontrolada da presa de Caldas. Por qué? Porque nos encontramos con moitos episodios a plena luz de día, coa marea chea, e que suba o caudal pois metro e medio, media hora. Non hai que saber o que foi porque abriron as comportas sin controlar o cauce, como está a marea, etc, etc. Dende Encor aseguran que están laminando a auga de forma controlada para deixar espazo, algo que rexeitan neste club porque aseguran teñen fontes próximas que confirman ese desaugue incontrolado. Ademais, entenden que é evidente que foi así á vista de que tan só 24 horas despois o Umia xa vai polo seu leito habitual, malia que seguise a chover. Estamos en Galicia, todos entendemos que chove, todos entendemos que o río desborda, que o leva facendo ao largo de moitísimos anos, entendemos que estamos nunha zona inundable, entendemos todo eso, pero claro, anos atrás o río botaba fora cando había un episodio moi continuado de choivas, etc, etc. De feito, en Caldas hai moitísimos anos que non hai eses episodios que están no limbo, están casi desbordando e volvendo a antes da presa. Piden responsabilidades pola xestión da presa ao tempo que lamentan a falta de información á hora de facerlle fronte a esta situación. Si activaron o jueves o plan Inungal. Vale, que é o plan Inungal? Pois ni puta idea. É dicir, estou mirando, descargo todo o PDF, moitas palabras, moitas historias genéricas, tal, é dicir, non che di nada, non che di que te ten que avisar, ao final o rango máis baixo é que o Concello de Redumia, neste caso, será o Concello de Cambados e tal, é o que ten que activalo, entre comillas, avisar, e non sei que ten que facer. Falamos co Concello de Redumia, nadie sabe nada. Nadie sabe nada deste plan, nadie sabe o que ten que facer, non sabe nada. E aseguran que os avisos, do mesmo xeito que aconteceu coa Dina en Valencia, salvando as distancias entre a magnitude daqueles feitos e isto, chegaron cando xa era demasiado tarde. Augas de Galicia avisa que a presa de Caldas pode haber un episodio de inundación. Ás 12:30 da mañán, estamos falando que isto abriron as comportas de madrugada. Ás 12:30 da mañán, isto é unha versión como en Valencia, se foran viviendas ou se fosen tal, estaríamos afogados. É dicir, por eso che digo que moitas veces eu creo que estes avisos tamén son en plan cubrirse as espaldas, pero estamos falando é que está pasando exactamente que Valencia avisaron cando se estaba todo desbordado. En canto aos danos que deixe este último episodio no local, a parte da limpeza que habrá que pintar agora cando pase o inverno, porque as pinturas tal, hubo varios volcos de estanterías, as piraguas que sí que quedaron afundidas, algunha rachadura, así, un poquinho genérico. Que pasa? As embarcacións, unha vez que rompen, non teñen as mesmas condicións que despois cando están novas. Pero, bueno, é dicir, entendémolo entre comillas, é dicir, temos que asumilo e aquí nadie se fai cargo de nada.